que é un exemplo de colaboración. A verdade é que a veces nestes tempos parece que a colaboración entre administracións pois é complicada, pero neste caso pois foi unha colaboración fenomenal para que o albergue poida funcionar. É unha modalidade de albergue que funciona moi ben, porque é un albergue de donativo xestionado por Agacs, pero quero agradecerle sobre todo ao Concello esa visión que tuvo desde o primeiro momento na importancia que era dar acollida aos peregrinos que facían o Camiño de Inverno. A acollida está no ADN do Camiño de Santiago. Sin acollida e sin hospitalidade, pois este camiño que ten máis de un milenio non seguiría sendo o que é un camiño universal, que este ano recibiu máis de 530.000 peregrinos que recibiron a Compostela, pero nós, con un sistema que temos de medición de peregrinos, calculamos que son máis de 700.000,